Moi ben, pois moi bo día a todos e a todas. Moitas gracias, como cada venres, por acudir a esta rolda de prensa na que paso a detallar os asuntos máis relevantes que vimos de aprobar na Xunta de Goberno recén celebrada. E así hoxe sacamos a cara a licitación por importe conxunto de 885.500 euros e un período de un ano, 2 lotes do contrato para o mantemento e a conservación das estradas provinciais correspondentes, neste caso, á comarca da Montaña. Desta forma, o que facemos é completar a contratación destes traballos para as 8 zonas nas que está dividida a rede viaria da Diputación, unha vez que temos xa adxudicados os outros 6 lotes deste contrato. Concretamente, os lotes que aprobamos licitar hoxe afectan os concellos da Fonsagrada, de Negueira de Muñiz, de Ribeira de Piquín, de Navia de Suarna, de Becerreá, de Cervantes, das Nogais e de Pedrafita do Cebreiro. Tamén aprobamos nesta Xunta de Goberno adxudicar de xeito directo a parcela número 21 no polígono industrial dos Acibros no concello de Chantada. Esta adxudicación faise á empresa Udeica SL por un importe de 45.560 euros. Así, a día de hoxe, no polígono de Chantada, temos vendidas o 80% das parcelas dispoñibles, que son 39, e quedan outras 10 que xa están solicitadas. Un dato que pon en evidencia a boa xestión que se está facendo dende a Deputación de Lugo nesta materia, suplindo, unha vez máis, as carencias da Xunta de Galicia, que é a Administración que, por lei, segundo o Estatuto de Autonomía de Galicia, ten as competencias en materia de industria. Polo tanto, dende aquí estamos facendo un esforzo cos recursos que temos para continuar suplindo a Xunta de Galicia en materia de industria e ter así suelo industrial en concellos, neste caso, como é o de Chantada e outros que temos na provincia. Tamén acordamos a licitación hoxe do contrato para a suministración de forraxes para o gando da Granxa Galloso Castro da Deputación. Neste caso estamos falando de forraxes secas para o gando, cun orzamento de 66.500 euros e a duración dun contrato por período de un ano con posibilidade de prorrogar por dous máis, co que temos garantizado este alimento durante 3 anos de ser así acordado. Tamén saiu adiante un acordo de colaboración co Concello de Viveiro a través do que a Deputación de Lugo vai aportar un total de 140.000 euros para que poidan adquirir un tractor e un brazo desbrozador que vai a beneficiar, sen dúbida, a calidade dos servizos que presta o Concello de Viveiro para os seus veciños en materia de conservación e limpeza de estradas e tamén un acordo máis, neste caso co Concello de Barreiros, para o que vamos a chegar un total de 30.000 euros dende a Deputación de Lugo para contratar 3 peóns para o mantemento da rede viaria e espazos públicos no rural do municipio, no mesmo sentido e colaborando co mantemento, neste caso, das redes municipais e tamén cos espazos públicos fundamentalmente para as persoas que viven no rural. E tamén, na Xunta de Goberno de hoxe, nesta reunión que vimos de celebrar, aprobamos a interposición dun recurso contencioso administrativo ante o Tribunal Superior de Xustiza de Castela e León contra o acordo do Pleno do Consello Comarcal do Bierzo, polo que se acordou cambiar a denominación do Concello de Candín pola de Valle de Ancares. Como lembraredes, a Deputación de Lugo presentou alegacións a este acordo argumentando que o cambio do topónimo vulnera a legislación vixente, xa que carece de fundamentación histórica, rigorosa e completa, e ignora o feito incontestable de que Ancares é unha ampla realidade xeográfica, social, cultural, medioambiental e etnográfica, que lle dá nome a un territorio no que se asentan municipios da provincia de Lugo e de León. Unhas alegacións fundamentadas en 3 informes técnicos que foron elaborados polos Servizos Provinciais de Asistencia Xurídica, Económica e Técnica os concellos e tamén o Servicio de Medio Ambiente, así como polo historiador Xavier Moure do colectivo Patrimonio dos Ancares. O Concello de Candín, despois de desestimar boa parte desas alegacións, acordou denominarse Valle de Ancares en lugar de Ancares. O ano pasado, o Consello Comarcal do Bierzo ratificou ese acordo que se publicou no Boletín Oficial de Castela e León o pasado mes de marzo e deste xeito o paso que nos vemos obrigados a dar hoxe pois vai a servir para poñer nun prazo de 2 meses
un recurso ante a Sala do Contencioso Administrativo do Tribunal Superior de Xustiza de Castela e León. E remato xa informando de que tamén se aprobou o último trámite administrativo para o pago de dúas subvencións, neste caso por un importe conxunto de 12.000 euros, para dúas entidades da provincia que resultaron beneficiarias do programa para a dotación e mellora dos servizos comunitarios que se impulsa dende a Deputación de Lugo. E, por unha parte, estamos favorecendo, neste caso, a Asociación Veciñal e Cultural Deportiva San Vicente da Pena, polo tanto, os veciños do Concello de Begonte que pertencen a esta asociación, que vai a recibir un total de 5.680 euros para a dotación de mobiliario para o seu local social. E, por outra banda, pois neste caso, favorecemos a veciños do Incio a través da Comunidade de Montes da Cervela, que vai a recibir 6.000 euros para a mellora dunha pista na parroquia. E, pola miña parte, pois, nada máis, isto é canto deu de si a Xunta de Goberno e quedo a vosa disposición por se necesitades algunha aclaración. Ben, o que temos que dicir, como neste caso falareilles como parte do Goberno da Deputación, pero sen dúbida como secretaria de Organización do Partido Socialista na provincia, que nos atopamos ante unha situación inédita, xa que temos a un presidente do Goberno nun período de reflexión personal, pero tamén política, ante os graves feitos que están sucedendo xa non agora, sino que veñen dun tempo atrás na política española, fundamentados fundamentalmente, valga a redundancia, pola dereita e pola extrema dereita. É certo que dende a provincia de Lugo hai unha gran sensibilización por parte da militancia, dos simpatizantes do partido, tamén por membros da sociedade que pertencen a outras formacións políticas ou a ninguna formación política, pero sí que trasladaron o seu apoio ata a sede do partido provincial, neste caso, para dar o seu apoio e, sobre todo, para trasladar a necesidade de que Pedro Sánchez se manteña ao fronte do Goberno de España. Estamos convencidos de que a dinámica na que cae o Partido Popular non esta vez, sino na que ven caendo dende moito tempo, de facer unha persecución de acoso e derribo non ao político, non ás accións políticas que se desenvolven dende as institucións cando se gobernan, sino ás persoas, ten que rematar xa. A dereita española non recoñece a legitimidade dun goberno democrático, non respeta a forma de organizarse en democracia, é dicir, a través da representación no Congreso dos Deputados e, polo tanto, non cree lexítimo o presidente do Goberno. Un grave error, porque o que están é destruindo as bases da democracia. E en política non todo vale, non vale a persecución persoal. Moitas persoas, compañeiros e compañeiras miñas, eu falo dende a provincia de Lugo, sufrímolo nas nosas carnes por algún día decidir dar un paso adiante en representación dunhas siglas e dunha ideoloxía que defendemos e creemos, igual que outras persoas creen e defenden outra, pero sí nos vimos afectados en máis dunha ocasión, nós e as nosas familias. E podémolo falar en primeira persoa moitos de nós. Polo tanto, creo que isto ten que rematar e creemos, estamos convencidos de que o efecto social que ten é positivo para o conxunto da sociedade e da política española, que ten que poñer xa un punto e final a ese tipo de políticas. Non vale escudarse no acuse persoal e hai que escudarse no traballo e nos méritos propios para chegar ata os gobernos. E iso é o que lle pedimos a Feijóo, que permitiu que en Galicia e concretamente na provincia de Lugo se fixera un acoso e derribo a moitas persoas que remataron en nada. A día de hoxe podémolo dicir alto e claro e podemos poñer nomes encima da mesa de compañeiros como José Ramón Gómez Besteiro, como Lara Méndez, como Orozco, como compañeiro Baliño e como outros tantos que en algún momento se sinten ou nos sentimos señalados por pertencer a unhas siglas políticas. Falamos de persoas que se presenten a procesos selectivos, falamos de persoas que teñen empresas, falamos de tecido productivo e social da nosa provincia que é perseguido porque o Partido Popular cree identificalos con as siglas políticas que non son as súas. Polo tanto, o que temos é que exixir que rematen xa dunha vez
este tipo de conductas, que se poña un punto final e que a política recupere a esencia, que é propoñer, debatir e acordar en favor da sociedade. Para iso estamos os políticos, para iso nos elixen os cidadáns, para solucionar os seus problemas, non para crear problemas basándose en feitos que saen en titulares, dende logo, de medios de comunicación máis que cuestionables, que son capaces de elevarse hasta a xusticia a través de sindicatos ou de pseudosindicatos dos que prefiro neste momento non falar, porque sí considero abertamente que non están legitimados para ostentar a representatividade que se otorgan. Polo tanto, valoramos que a situación é grave, valoramos que o presidente do Goberno vai a ter, dende logo, todo o apoio da organización provincial, das agrupacións da provincia de Lugo, de xeito unánime, así o están trasladando, con presencia nesa concentración que se vai a realizar na capital de España, en Madrid, e, sobre todo, para poñer en evidencia a gravidade dos feitos da persecución e do xeito de entender a política que ten, neste caso, pois a dereita e a extrema dereita, que non é acorde aos tempos, nin é acorde ás necesidades, nin o que merecen os cidadáns. Esa é a nosa valoración.